Falece un mariñeiro no Grove tras o afundimento do bateiro Hermanos Rei. Aconteceu na contorna de Porto Meloxo. A vítima tiña 75 anos e non sabía nadar. Os outros dous tripulantes, a filla e o xenro do falecido, foron rescatados con vida. O barco foi a pique logo dun corremento da carga cando estaba a ser manipulada polo guindastre da embarcación. O home foi localizado no interior do bateiro por un mergullador da zona. Que tal, saúdos? A conmoción no Grove é total porque a vítima era moi coñecida. De contado, imos con máis datos. Antes, titulares. Os centros de saúde da nosa contorna foron escenario hoxe dunha xornada de mobilizacións. Denuncian dende os sindicatos o incumprimento do acordo relativo á xornada laboral acadado para 2025, que tería que ser de 35 horas semanais. As protestas estendéronse por todo o territorio. O Concello de Ribeira pon en marcha un novo equipamento de control de acceso ao parking do Centenario. Trátase dunha mellora a máis das introducidas polo Executivo local nas últimas semanas de cara á súa modernización, co que se busca mellorar o servizo. Esta medida supuxo un investimento de 160.000 euros. O BNG de Pontevedra coincide nas boas sensacións nas negociacións do orzamento para 2025. Se onte era o líder do Partido Socialista quen se amosaba optimista de cara a chegar a un acordo cos nacionalistas, hoxe foi o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. O rexedor asegurou que valora positivamente que tanto os socialistas como o Partido Popular presentaran propostas. Amicos lanza un novo proxecto a prol da consolidación do emprego inclusivo. O obxectivo da iniciativa é apoiar as persoas con discapacidade intelectual ou en risco de exclusión social no mantemento de postos de traballo estables, ao tempo que se fortalecen os centros especiais de emprego. Neste proxecto contémplase tamén o acompañamento e a orientación das persoas que accedan ao programa. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos de contado con esa traxedia no Grove. Falece o mariñeiro no Grove tras o afundimento do bateiro Hermanos Rei. Aconteceu na contorna de Porto Meloxo. A vítima tiña 75 anos e non sabía nadar. Os outros dous tripulantes, a filla e o xenro do falecido, foron rescatados con vida. O barco foi a pique logo dun corremento da carga cando estaba a ser manipulada polo guindastre da embarcación. O home foi localizado no interior do bateiro por un mergullador da zona. A conmoción no Grove é total porque a vítima era moi coñecida. Fora directivo da cooperativa Megrove. O Grove está de loito pola morte de José Rei Domínguez, un bateiro de 75 anos. Faleceu esta mañá logo do afundimento da embarcación Hermanos Rei. Os outros dous tripulantes, a súa filla e patroa e o seu xenro, foron rescatados con vida. O barco foi a pique contra as 8:30 desta mañá cando volvían cara a Porto Meloxo. Logo de cargar mexillón, estaban a manipular esa carga co guindastre, o que provocou que emborcara. Foron a quitar mexillón como todos os días, tiñan unha tolva ao costado, tiñan dous palés cargados e iban salir da batea. Ao salir da batea tiñan cargado o cesto coa grúa e giraron, e ao girar e arrancar ao mesmo sentido, ao girar a grúa polo costado, volcou o barco, porque iso volca de golpe, volcou e caíron todos ao mar. O home, que non sabía nadar, quedou atrapado no interior da embarcación. Foi rescatado por un mariñeiro e mergullador da zona. A filla e o xenro, pola súa banda, estaban a salvo en riba dunha lancha. O xenro e a mala filla foron capaces de nadar, pero non sabía nadar. Entón, co golpe e máis co susto, afogou. E cando ven o barco a recollelo, xa estaba afogado. E recolleron a todos, e colleron ele tamén meteron no barco e tuxeron para aquí. Pero ele afogou, ele morreu xa. E o xenro a mala filla non morreron, quedaron a flota e rescatounos o barco ese. O corpo foi trasladado ao peirao de Meloxo pola embarcación Nuevo Moldes, mentres que os dous sobreviventes chegaron a terra no Polaris. Foron trasladados ao Centro de Saúde do Grove para unha revisión, pero atopábanse en bo estado físico. José Rei era moi coñecido no Grove porque levaba toda a vida traballando no sector bateiro. Fora tamén directivo da cooperativa Amegrove. Estaba parcialmente xubilado. Este compañeiro meu
estaba medio jubilado, podía ir a Batea, mas podía estar cobrar media paja. Ademais dos barcos bateiros da zona que foron os primeiros en axudar no rescate, interveu Salvamento Marítimo apoiado polo Servizo de Gardacostas de Galicia, a Garda Civil, Policía Local e Emerxencias do Grove. O subdelegado do Goberno en Pontevedra trasladaba esta mañá o seu pesar pola traxedia, reivindicando ao mesmo tempo a rápida resposta dos medios que interviron. Quero señalalo especialmente porque, ante esos discursos de estados fallidos, discursos interesados sempre, na miña opinión, falsos, pois convén, sinalar o esforzo dentro do Estado, dentro do ámbito público, na loita contra calquera tipo de accidente ou de desgracia, non? E tamén mostras de pesar dende o Concello do Grove. Unha das peores noticias coas cales nos podíamos levantar, e non queda outra que lamentalo, que darlle as condolencias á familia, unha aperta, trasladarlle todo o noso apoio. Ás veces parece que hai cousas que son incomprensibles. Na zona do naufraxio tamén se instalaron barreiras anticontaminación, en tanto non se retira o barco dunha zona que ten uns 15 metros de profundidade. E minuto de silencio en Pontevedra en repulsa do crime machista cometido o pasado 10 de decembro en Palma de Mallorca. Foi na escalinata da subdelegación do Goberno. Encabezado polo subdelegado Abel Losada, nel participaron representantes de todos os partidos a nivel local. Losada trasladou a súa solidaridade á familia e achegados da víctima e reiterou o compromiso do Goberno Central de seguir traballando xunto co resto de administracións e coa sociedade na eliminación de calquera forma de violencia sobre as mulleres. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista, e o 016 é un número de balde que non deixa pegada na factura, pero que sí que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Os centros de saúde da nosa contorna, igual que no resto de Galicia, foron escenario hoxe dunha xornada de mobilizacións convocada polos sindicatos da Mesa Sectorial de Sanidade, CIGA, Comisións Obreiras, CESIF e UXT. As concentracións simultáneas desenvolvidas ao mediodía tiñan por obxectivo denunciar o incumprimento do acordo relativo á xornada laboral acadado para 2025, que tería que ser de 35 horas semanais. Pola contra, nos primeiros meses do ano seguirá fixada en 37 horas e media, polo que os médicos de atención primaria deberán traballar os sábados pola mañá para completar a xornada. O Concello de Ribeira pon en marcha o novo equipamento de control de acceso ao parking do Centenario. A medida supuxo un investimento de algo máis de 160.000 euros. O parking do Centenario xa dispón dos novos sistemas de control de acceso. Trátase dunha máis das melloras introducidas polo Executivo local nos últimos meses, de cara á súa modernización, co que se busca mellorar o servizo. A medida supuxo un investimento duns 160.000 euros. Empezou a funcionar o novo equipamento do aparcadero do Centenario, que onde un investimento que fixemos no Concello de Ribeira por máis de 160.000 euros e que ven a controlar en tempo real e ademais a mellorar a experiencia do propio usuario. Non vai a poder, neste sentido, facer pagamentos con tarxeta, aplicar os bonos de desconto para quen compre no comercio local e, por tanto, estamos facendo esa renovación integral de todo o estacionamento do Centenario, porque xa nos últimos meses tamén viñamos de adxudicar o contrato de conserxería para que pudese abrir 24 horas e agora mesmo estamos actuando tamén na parte superior para eliminar todas as filtracións e humidades que existen a día de hoxe nese equipamento público. Segundo informou o propio alcalde, aproveitouse a posta en marcha do novo equipamento informático para dar de baixa tamén os permisos de estacionamento gratuito, dos que dende hai anos se beneficiaban persoal dos xulgados, Policía Local e Corporación Municipal. Unha medida que non sentou demasiado ben, pero que dende o Concello defenden para garantir un uso igualitario dos recursos municipais. Foi unha decisión do Goberno municipal eliminar todo tipo de tarxetas que había para a entrada gratuita. Neste caso, as persoas afectadas son policías, letrados, xuíces e tamén o persoal político do Concello de Ribeira. Non queremos que haxa distincións á hora de usar ese estacionamento público e, por tanto, esa equidade á hora de garantir o acceso igualitario para toda a poboación. Calquera persoa
que necesite ter unha praza de garaxe, pois terá a opción de coller un bono de 12 ou de 24 horas en función das súas necesidades e, por tanto, é un paso máis adiante que damos para mellorar o servizo e garantir que Ribeira ten un aparcadoiro público, céntrico e despois tamén con tarifas reducidas porque é o aparcadoiro máis barato de toda a comarca da Barbanza. E por outra banda, o Concello de Ribeira traballa tamén na optimización de diferentes servizos portuarios. Neste sentido, o concelleiro de Mar, Fernando Abraldes, trasladoulle a Portos a posibilidade de empregar as dependencias da antiga lonxa como nave de redeiros. Na actualidade, estes traballadores empregan a zona existente ao carón das casetas de almacenamento, un espazo ao aire libre e sen abrigo para os días nos que a climatoloxía é máis adversa. De darse o cambio, o espazo empregado actualmente polos redeiros poderíase destinar á zona de estacionamento para os propios traballadores do mar ou para facilitar diferentes labores de loxística. Da crónica política, o Partido Socialista de Ribadumia carga contra a desconvocatoria de última hora do pleno extraordinario que estaba convocado para esta mesma tarde. A sesión tiña como único punto na orde do día un expediente de modificación de crédito por un valor de 839.000 euros. Tanto o PSDG como Somos Ribadumia pediron ao goberno local máis documentación coas partidas desglosadas. Segundo indican, non a recibiron ata onte, un extremo que levou a Somos Ribadumia a pedir a suspensión do pleno por incumprir o prazo de 48 horas para poder analizar esa información. Nun comunicado, os socialistas din que esta situación volve a poñer de manifesto a falta de previsión e a improvisación constante, din, do equipo de goberno dende o inicio deste mandato. Lembran que esa modificación de crédito é crucial para garantir o cobro ás empresas proveedoras do Concello. Apuntan que é inadmisible que sigan esperando esas empresas para cobrar pola inoperancia, din, do alcalde David Castro. Ademais, consideran que ese expediente presenta graves deficiencias en canto a transparencia e rigor. E o Benegado Barbanza presentou alegacións aos orzamentos da Xunta por valor de 31,5 millóns de euros. No eido económico destaca a necesidade de crear solo industrial e apoiar o sector do mar, mentres que no aspecto social demanda maior investimento en sanidade e educación. O vindeiro martes debaterase no Parlamento a aprobación definitiva dos orzamentos da Xunta para 2025. Dende o Benegado Barbanza agardan que o Goberno autonómico teña en conta algunhas das numerosas emendas presentadas, reclamando necesidades de investimento na comarca. A principal, a dotación de chan industrial, posto que está esgotado nos 4 concellos da Bisbarra. A dotación de chan industrial, quero lembrar aquí que en este momento ningún dos 4 concellos da comarca dispón xa de chan industrial, que está esgotado, que hai empresas agardando para ubicarse en calquera dos concellos desta comarca e que é fundamental que a Xunta deixe de estar ausente neste asunto. Para este apartado, nós contemplamos unha emenda de máis de 3 millóns de euros, 3.100.000 euros en concreto, para desenvolver chan industrial entre a Pobra e Ribeira. Quero, ademais, aquí facer unha pequena paréntese dicindo que o único chan que comeza a estar en desenvolvemento, o único chan industrial que comeza a estar en desenvolvemento na comarca, que é precisamente o de Ribeira, tampouco está tendo a colaboración e o apoio da Xunta de Galicia. Os nacionalistas propoñen tamén un paquete de emendas relacionadas co sector do mar que alcanzan os 15 millóns de euros, entre elas melloras portuarias, unha nova edar en Boiro ou un ambicioso plan denominado Invesrías a executar ata 2030. É de poñer en marcha un programa que investigue de xeito integral as causas da perda da productividade das rías. E tamén propoñemos de xeito xenérico, insisto, para o tema do mar, que para nós é a columna vertebral da economía de moitos dos concellos do país, tamén propoñemos un plan estratégico de recuperación das rías e de produción de semente autóctona dotado, neste caso concreto, para o ano 2025 con 19 millóns de euros. No eido social, dende o BNG, volven reclamar a ampliación do Hospital do Barbanza e unha ambulancia medicalizada, unha partida específica para a execución da residencia de Ribeira ou o centro de día de Rianxo. Podemos olvidar neste caso do centro de día de Rianxo, que leva sendo longamente solicitado e reivindicado pola sociedade e pola cidadanía de Rianxo. Neste caso propoñemos unha emenda de 700.000 euros ou, por exemplo, unha demanda que tamén levamos uns anos incluindo e que volvemos a repetir, é unha residencia pública, dende logo, pública, igual que no caso da de Ribeira, en Boiro. Reclaman, ademais, xa de xeito xenérico, melloras en sanidade e ensino e un plan de vivenda pública.
E como víamos en titulares, o BNG de Pontevedra coincide nas boas sensacións nas negociacións do orzamento pro vindeiro ano. Se onte era o líder do Partido Socialista quen amosaba o seu optimismo de cara a chegar a un acordo cos nacionalistas, hoxe foi o alcalde Lores. O rexedor asegurou que valora positivamente que tanto os socialistas como o Partido Popular presentaran propostas. Nós sabemos cales son as propostas do Partido Popular, do Partido Socialista. Eu que vin, non tuve tempo porque foi onte cando as entregaron, sei que fala de que non hai líneas roxas e, por lo tanto, se non hai líneas roxas, pues, obviamente chegaremos a acordo, non? O sea, hai moitos proxectos en marcha, proxectos plurianuais, proxectos que necesitan financiación específica e, por lo tanto, nos vamos a facer o máximo esforzo con todo o cariño para poder chegar a un acordo nestes orzamentos, non? Vamos, eu teño boas sensacións, vamos, de que se poida chegar a acordo. En canto ao calendario, Lores asegurou que a intención é acadar o acordo que permita aprobar os orzamentos canto antes, pero recoñeceu que todo apunta a que non será antes de que remate este 2024. Iso si, o rexedor confía en que desta volta non teña que recorrer a unha cuestión de confianza para aprobar as contas, como sucedeu o ano pasado. Asegurou que o goberno ten o máximo interese en chegar a un acordo e apuntou que o Partido Socialista, como socio preferente, que segue sendo socio preferente, aínda que non desbotou as conversas co PP. Tamén lamentou que o Partido Popular volvera a incluir na súa proposta de negociación medidas como a reapertura de Raíña Victoria ou o traslado da feira ambulante a Alameda, liñas vermellas pro goberno local. O primeiro treito da 57 entre Vilaboa e a Ermida na parroquia pontevedresa de Marcón abrirá antes de que remate este ano. Ampliamos logo da publicidade. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Noia agarda que as obras do futuro centro de saúde poidan dar comezo a finais do vindeiro ano. A Xunta xa iniciou o proceso de licitación para a redacción do proxecto cunha partida de 400.000 euros. O orzamento total da obra ascende a 10 millóns. A finais deste mes rematará o plazo de licitación para a redacción do futuro Centro de Saúde de Noia. As previsións que manexa a Xunta é que a obra, cun investimento total de 10 millóns de euros, poida dar comezo a finais do próximo ano. Fai unhas semanas a Xunta de Galicia dotaba xa e iniciaba a licitación para a redacción do proxecto construtivo, cuyo prazo remata agora a finais do mes de decembro, para no que dotaba 400.000 euros para a redacción dese proxecto construtivo e a partir de aí que ao longo do 2025 este presentado para poder facer a licitación e a adxudicación da obra e poder empezar a construción do referido edificio aproximadamente a finais do exercicio 2025 ou principios do 2026. Non é este o único gran investimento previsto polo Goberno Autonómico en Noia para este exercicio. Xa se están a dar pasos para acometer a primeira fase do desdobramento do corredor Brión-Noia en autovía. Hai unha serie de actuacións que se van a levar a cabo nos primeiros meses do 2025 para que esa obra poda empezar ao longo do ano que ven e con un prazo de execución de 18 meses, pois ao longo do exercicio 2026-2027, pois esas obras poidan estar ou rematadas ou xa moi avanzadas para mellorar esa conexión hacia a capital de Galicia, hacia Santiago de Compostela. O orzamento total para esta actuación ascende a 29 millóns de euros que redundarán nunha maior seguridade e mellor conexión da comarca coa capital galega. O primeiro treito da 57 entre Vilaboa e Ermida na parroquia pontevedresa de Marcón abrirá antes de que remate este ano. Trátase dun tramo de 6 kilómetros. A obra xa está completamente rematada e só faltan trámites administrativos para que a vía poida entrar en servizo. Será na segunda quincena deste mes de decembro e, bueno, pois a obra está rematada nas cuestións, digamos, constructivas, quedan cuestións de carácter administrativo, por decirlo de alguma maneira, algo máis de 70 millóns de euros e, bueno, pois pendentes das axendas, por decirlo de alguna forma, non? A última labor que houve en relación ca obra pois foi a revisión da sinalización da mesma, respondendo, bueno, pois a solicitudes dos alcaldes de Ponte Caldelas e de Vilaboa e en realidade pois está preparada para a inauguración.
E as obras da Rúa Santiña en Pontevedra retomaránse a principios de ano, así o anunciou hoxe o alcalde da cidade. Lores recordou que os traballos están parados dende hai un par de meses pola negociación aberta con Unión Fenosa Distribución para o soterramento de todo o cableado da zona, un trazado que coincide co camiño portugués. Creemos que hai acordo definitivo para facer ese soterramento da línea que o vai facer a Unión Fenosa Distribución e inmediatamente a empresa adxudicataria empezaría seguindo ese soterramento a facer o pavimento definitivo, non? Quero decir que unha vez que eles empecen se faría o pavimento. Mentras tanto, pois é imposible e temos que perdonar as molestias porque somos conscientes de que pois os cidadáns que viven na Santiña pois están prácticamente sin pavimento e con problemas, etc., non? E falando de obras, o Concello de Rianxo está a piques de completar a ampliación da rede de abastecemento de auga no lugar da Casilla, na parroquia do Araño. A actuación que permitirá darlle servizo a todas as vivendas do núcleo, alrededor dunhas 30, contou con un orzamento de preto de 110.000 euros. Unha vez executadas as obras, procederase tamén á renovación do firme en todos os viais afectados. A actuación está cofinanciada pola Deputación da Coruña no marco do Plan de Obras e Servizos. A Asociación Amigos pro Coidado das Persoas con algún tipo de discapacidade presenta un novo proxecto centrado esta vez na consolidación do emprego inclusivo. Co nome de Amiforcei, o proxecto está impulsado pola entidade e conta co financiamento do Programa de Emprego, Formación, Educación e Economía Social e do Fondo Social Europeo Plus para o período 2021-2027 a través da Confederación Empresarial Española da Economía Social. O obxectivo da iniciativa é apoiar as persoas con discapacidade intelectual ou en risco de exclusión social no mantemento de postos de traballo estables, ao tempo que se fortalecen os centros especiais de emprego. Nel contémplase o acompañamento e a orientación das persoas que accedan ao programa ao longo de todo o proceso laboral, dende a busca dunha oportunidade ata o mantemento sostido no tempo do posto de traballo. O programa estará operativo ata finais de 2026. Cambiamos asunto. Nadal en Pontevedra xa brilla con luz propia, a cidade loce iluminada para animar as rúas e recibir as festas como se merecen. Nesta decoración especial son dous os espazos principais. Dunha banda, a zona da Praza do Concello e Montero Ríos. Ademais da árbore central, aquí está a estación do Bosque, coas atraccións máis rechamantes para a rapazada, como a pista de patinaxe, a tirolesa, o tobogán ou o tren. Tamén as carpas para as actividades infantís dirixidas a menores de 12 anos. A decoración complétase con diferentes elementos, como un arco de entrada na Alameda gardado por dous soldadiños de chumbo. Outro dos escenarios do Nadal pontevedrés é a Praza da Ferrería. Ata o 5 de xaneiro instalarase ali o mercado de artesanía e agasallos, que se completa coa decoración no centro da praza a modo de poboado de Nadal. En total hai máis de 220 motivos luminosos en 23 rúas e máis de 160 arcos noutras 27. Están iluminados os 16 camelios dos xardíns de Castro San Pedro e colocáronse 8 rótulos luminosos nas entradas á capital. A programación especial inclúe máis dun cento de actividades. Pois así, dando un paseo polas rúas de Pontevedra xa decoradas polo Nadal, despedimos hoxe as novas do día.